Ben, a moción seguinte, a moción seguinte que é un escrito basado nun escrito da plataforma veciñal Mina de Touro eh, que se propuxo aos distintos grupos que se aderiran e eh, algúns grupos o teñen, algúns manifestaron Betanzos novo. Perdón, Betanzos, Betanzos en común, perdón. Perdón. Betanzos en común. Grupo nacionalista. Está, está firmado. Betanzos Novo. O Grupo Popular se manifestou a súa oposición, Grupo Socialista. Entón, señor secretario, tome nota que é unha moción conxunta dos grupos Betanzos en Común, BNG, Betanzos Novo e Grupo Socialista. vos empezar como como con todas as mocións, por todo de habitantes en común. Bueno, creo que era mellor leer se si cabe que o grupo que que empezaran lendo o grupo de goberno a moción Lela, polo menos. Eh, bueno, Lela son Eu creo que está para un trato, Ben. Ah, Facémono seco de unha proposta que fai unha plataforma veciñal eh con respecto á mina que se pretende reabrir en to, en torno ao Pino e que é unha mina mina de cobre eh que xa existeu pois nos anos 50 e tantos e eles consideran desde esta plataforma veciñal que vai a ter unhas afeccións non só na contorna da mesma, senón máis alá ao longo do río Ulla hasta a ría da Rosa. Eh, seguramente, ademais, sin ningún beneficio para os veciños eh, do lugar onde está instalada a miña e cos perxu... a mina e cos perxuicios que eso vai a causar a esa propia zoa e aos cauces dos ríos que se prolongan as zonas de marisqueo eh como todos os concelleiros, bueno, os grupos políticos eh, representados na corporación dispoñen eh do texto da moción e supoño que darían lectura en canto ás cuestións técnicas das que falan eh esta plataforma eh bueno, entendo que que o que aquí manifestan, pois pues, é creíble e que hai datos que realmente mm, pois eh bueno, pois pues, poden ser eh delicados a hora de que estas minas de ceo aberto e como as experiencias que hai e a historia dinos que causan grandes trastornos eh medioambientais e ademais que logo unha vez que rematan, pues quedan unhas condicións lamentables eh pues entendemos e desde este grupo agora xa falando exclusivamente no nome do Grupo Socialista o feito de prestar o apoio a esta plataforma na parte que nos corresponde e que non eh, os beneficios que isto poida eh, producir vai a ser a unha empresa minera ou multinacional que vai a ter un lucro, vai a ir e logo eso vai a quedar con os problemas todos que isto vai a causar, pois por eso tamén manifestamos o noso apoio. Eh, bueno, nós, como xa dixemos, vamos a apoiar a moción. Eh, entendemos que é un crimen o que se está facendo con... Con, con, o sitio onde se vai reabrir esa, esa mina, se fala de 15.000 kilos de, de explosivos e produtos químicos que van a repercutir evidentemente no contorno natural eh, un sitio que vive en unha gran, en unha gran parte de, do sector gandeiro eh, se fala de incluso de que pode chegar a afectar a propia cidade de Santiago pola proximidade o, o polvo que, con, con metales en suspensión e aos bancos marisqueiros da Ría de Arousa que xeneran que son 91 mil millóns de euros ou algo así de de ganancia estamos falando de que está afectando os sectores primarios que teñen proxección de futuro para montar algo que aparte de contaminar vai xerar unhos beneficios para unha multinacional que en pouco ou en nada van repercutir en Galicia e ao final se van a marchar deixando o pitoste eh, aí como xa ten pasado en outros lados Se afanan en decir e en exponer eh, miles ou miles, perdón, estudios e estudios sobre que non vai a ter un impacto real. A min isto me sona cando as cerveceiras contratan eh, estudios que demostran que a cervexa é moi sana e hai que beber máis. No? Eh, pois isto, ao final, é o mismo din que teñen técnicos medioambientales que garantizan que non vai a pasar nada, non se pode garantir que non vai a pasar nada cando estamos falando de produtos químicos embalsados, en Aznalcóllar hai o exemplo, as centrais nucleares son o máis seguro do mundo, despois de, se decía sempre, despois de do que pasou en Rusia non volverá a pasar nada, volvimos a telo en Xapón, me refiro, hai cousas que son recurrentes por moitas medidas de seguridade que se poñan hai os imprevistos e eses imprevistos poden xenar a unha catástrofe que pode arruine, arruinar os bancos marisqueiros da Ría da Arousa e a maiores eh, ter un impacto medioambiental brutal e desastroso xa non son a veciñanza co que poida pasar, sino no propio sector importante que é o gandeiro e o agrícola ali. Por lógica e por isto entendemos as demandas dos veciños, compartímolas e, e apoiámolas e apoiamos loxicamente esta moción que tuveron a ben a chegar ao Concello e que se presenta hoxe. O vosso voto favorable, lógicamente, nada máis. Porto, bueno. Grazas, señor alcalde. Parafraseando e torturando aquel megrocuento de Monterroso, non? Cando espretou o dinosaurio e ainda estaba ali cando despertamos do pesadelo do que podía ter sido corcoesto, estaba aí touro pino. Ben, a consecuencia da lei de depredación, a consecuencia de un modelo de entender a economía do país o servizo de... Eh, pues, bueno, somos unha colonia, no termo clásico da teoría económica, nos temos que producir, a nos nos corresponde no sistema de desenvolvemento capitalista na Unión Europea, por sermos periferia da periferia, surtir de materia prima a empresas de outros países, padecer todas as externalidades do proceso productivo, toda a contaminación, os verquidos, a destrucción paisaje, a da paisaxe, a desestructuración da poboación e dos sectores productivos, para que outros, con isto que veñan aquí levarse, pois pues fagan os cartos e nos vendan despois os produtos. Non este era a historia de do ouro de Corcoesto, a historia do cobre do pino e é moitas outras historias neste país contado bastante peor que o conto de, de Monterroso, non? Pero, é efectivamente, pues, pois a lei de depredación de Galicia en estado puro. Entón, eh, ca promesa por un puñado de dólares era que a película por un puñado de postos de traballo Eh, nesta explotación no tempo que dure se pretende, se pide que renunciemos, que hipotequemos o futuro destruindo pois todo o tecido productivo asociado ao sector agrogandeiro, nomeadamente lácteo, en torno a as comarcas da Ulloa, de Compostela e da Ría da Arousa. Se nos pide que digamos adeus a un dos polígonos marisqueiros máis fecundos do mundo que a Ría da de Arousa, destruir todo o emprego asociado directa e indirectamente á extracción de marisco en torno a Ría de Arousa, e se nos pide que pois, eh, digamos, adeus incluso ao suministro de auga potable, porque non se garante, parece ser, pois, que, que non haxa ningún tipo de filtracións, como, de feito, está existindo ainda da antiga explotación mineira cara aos acuíferos, non? Este é o cadro por 20 postos de traballo na mina, directos e 15 máis indirectos. Ben, pois, eh, obviamente, hipotecar o desenvolvemento de comarcas enteiras por unha promesa de futuro que ten tremendo coste en termos sociais, ambientais, económicos, humanos, en definitiva, pois nós non o vemos con vos ollos, non? Eh, reducir a produción hortícola e froiteira de viño, incluso en torno a a, a ulla, destruir, pois digo, todo o sector agrogandeiro, nomeadamente o lácteo, destruir todos esses postos directos que crea o mar nessas comarcas, non compensan absoluto con os poucos e parcos beneficios que isto pode deixar desde o punto de vista do Bloque Nacionalista Galego. Todo para canto máis, e, de encima cima, pois, parece ser que non acaba de estar claro en todo ese entramado empresarial, e concatenación de empresas que están detrás do proxecto, non acaba de estar claro que é o que hai detrás. Non? Entón, pois son un lote de concellos xa como de emoción os que teñen manifestado as súas pechas este proxecto son un lote de eh, colectivos de todo tipo son expertos de todos os ámbitos afectados por esta cuestión tamén os que din e votan por terra moitas as afirmacións dos estudos técnicos que din avalar este proxecto que promove o bueno, que conta a cabezón do goberno galego do goberno do Partido Popular e nos, eh, desde logo, eh, cremos que non paga a pena e pedimos, xa temos pedido no Parlamento de Galiza no seu so momento que se denegara o permiso de apertura desta mina e que se cumprira, que se demandara estrictamente o cumprimento da normativa no relativo ao almacenamento dos refugallos contaminantes no espazo da mina que ainda están a xenar verquidos, como xa dixen, e que se pedira a restauración inmediata do furado que ainda hai. Ali, en lugar de seguir profundizando, nun mellor dito, nun modelo que, desde logo, non aporta nada ao noso país. E neste sentido, facemos nosa esta moción como non pode ser de outro xeito, e neste sentido, chamamos a participar na movilización en contra deste megaproxecto mineiro, e neste sentido, pedimos tamén ao goberno ao Concello de Betanzos, pois que, que faga tamén un chamado a asistir e secundar esas movilizacións, dado que promovemos e aprobamos esta moción. E aí o deixo de momento máis nada. Portavoz de Betanzos, non? Bueno, pois pues, fago miñas todas as palabras dos que me precederon antes do uso da, A palabra é eh, máis eh, a exposición de motivos ampla e eh, extensa que detalla moi ben pues, todos os problemas que ten esta economía. Este é un modelo productivo evidentemente um, obsoleto eh, pensado desde unha visión colonialista de extracción de, de, dos recursos naturais de Galicia que deixa moi pouco valor engadido na, na, na noso país. Eh, o que vai a significar é a destrucción do, da economía produtiva da daquela zona, a destrucción de da perda de terreos de alto valor agrícola, eh forestal, paisaxístico, natural e incluso moi pro, moi preto do camiño de Santiago, cerca de máis de da propia cidade de Compostela, o cal parece contradictorio como logo despois, en fin, querer fomentar tanto ese camiño de Santiago para despois destruílo desta maneira e o que pasa con este tipo de explotacións todos o sabemos moi ben estas explotacións unha vez que se agotan ou unha vez que xa non son rendibles, pois se deixan mmm, de calquera maneira o sea, non hai restauración eu non coñezo ningunha canteira ou mina restaurada non se fan eses traballos de restauración moi excepcionalmente. A canteira se deixará pues, no estado, en, o sea, cando a empresa decida que xa non lle é rendível pues, seguir ali, pues, deixará todo como está, feito un desastre, os postos de traballo destruídos, a, o suelo destruído, en, en fin, este tipo de política económica só nos leva a seguir ahondando na decadencia do país. Máis nada. Por popular. Alcalde, ben, eh, partindo da partindo do, da base de que pois, pues, pouca competencia ten este asunto o problema de tantos máis que pois, pues, dar apoio ou como se pon un acordo que instar a xunta eh, bueno, a elaboración de unha serie de informes que pertenece a unha legislación autonómica polo que sabemos pois, pues, o proxecto de explotación Eh, o proxecto de restauración e de impacto medioambiental bueno, está pues, seguindo un procedimento ordinario, é de ser aprobado todo definitivamente, eh, pois pues, evidentemente vai ser pues, cumprindo unhas garantías uh, zoológico-urbanísticas, medioambientais e evidentemente das técnicas en, requeridas. Eh, e ten que ir en función, ademais, a actual lei de ordenación mineira, que, en fin, todo isto tamén ven acompañado e ben encaixado na lei de ordenación mineira a lei, bueno, pues, algo sobra, foi aprobada no, no 2008. ¿no? Que tamén é certo, con melloras. ¿no? Foi, unha, foi unha lei aprobada no, no partido, de Soe Venegá e que, evidentemente, incluiu melloras no que era eh, non só as posibles e futuras explotacións, senón tamén as, as, as restauracións no momento que se acabaran este tipo de, de explotacións. Por lo cal, o sea, o sea non se entendemos que pouco se pode facer desde aquí, desde o Conselho de Tantos, por a nula competencia que ten, está seguindo un procedimento ordinario, hai unha legislación, non é que un goberno de tal partido, de aquel partido, diga sí ou diga non, que decir, aquí hai non hai que olvidarse que estamos eh, baixo unha legislación, baixo unha lei de ordenación de minería do ano de 2008, que incluso, pois, algúns componentes de algún partido de aquí, pois, a un partido que, que foi o que fixo esta, esta lei. Se falaba de que, pois, non, non, portavoz de Nazos Novo, pois pues exemplos da restauración, eu conozco, bueno, pois, pues, eh, conozco dous, pero hai un que eu creo que é conocido por todo o mundo, e aparte un exemplo eh, que é o da Mina das Pontes. Esta foi un exemplo de restauración, fai pouco tuven a oportunidade de facer unha visita a esas instalacións e ver eh, a restauración da mina, da mina descoberta, é todo un exemplo, eh, é un exemplo que está ponendo Europa, precisamente me coincidiu tamén co alcalde das Pontes e presidente da, da Diputación, que así tamén o valoraba que era todo un exemplo eh, para todas eh, as explotacións mineiras de como se, se finalizou eh, ese parque natural, ese lago que cubre o que era o espacio da mina, da mina aberta, foi todo un exemplo, está sendo un exemplo en todas as publicacións que está facendo a comunidade europea. E a nosa postura pois, pues, va a ser eh, abstención. Porto vos, Vamos a ver, ao marxen de que a, O goberno ten a capacidade, o goberno autonómico ten a capacidade de poder autorizar ou non a apertura destas minas e todos sabemos que cando... E ademais, eh... por moita vontade que se poña e por moita legislación que exista sabemos que as consecuencias deste tipo de minería acaban sendo eh, porque a historia o día sí e porque non vai a cambiar en cuestión de unhos anos o feito de que estas explotacións a ceo aberto acaben sendo inocuas para o medio ambiente e para todo o que implica os cauces dos ríos, as rías e todo o que, a parte da acción que xa poida haber na superficie tan ampla que actúan e que o goberno da xunta entendemos que pode ter a capacidade de, en base a multitude de informes sectoriais que hai que facer en este aspecto, non autorizar a explotación desta mina. Pero, bueno, tamén é verdade que aquí se manexan distintos intereses empresariais e, a veces, pois, bueno, os gobernos eh, atúan ao marxen de outros intereses que son os da cidadanía en xeral. E o feito de que o Concello de Betanzos e a manifestación que teña o Pleno non sexa xa máis que unha cuestión simbólica, é verdad, como en outras eh, propostas que se tran a este Pleno e que son pois, de de pataleo de enfado de manifestar o noso <coughs> apoio a algo que poida eh, ser o noso ou non ser eh, realizable, pero e desde este grupo en concreto entendemos que isto é unha desas cuestións nas que si sí nos temos que manifestar e como decía o voceiro do BNG desde o daremos eh, difusión desde eh da, da hai hai dúas datas propostas, ou non lembro cales son, unha é para un documental que se vai a proxectar no Ágora da Coruña, creo que esta semana, e outro para unha manifestación que é en Santiago, eh, non sei se o día 10, pero confirmaremos estos datos para que todos aqueles que queiran eh, participar nesta manifestación o fagan. E, aínda que a veces estas manifestacións eh, simbólicas ou non tan simbólicas, non teñan efecto, outra veces si o teñen e a veces os gobernos ceden ante a presión social e queremos que esta é unha causa suficiente para participar en esta presión social e que o goberno eh, teña moito en conta a esta proposta de apertura nova desta mina. Bueno, eh con moita razón Betanzos ten que apoiar este tipo de cousas e hai unha razón lóxica o feito de estar entre as pontes e meirama nos fai que eh, ser conscientes de que a contaminación non é unha mera cousa de algo que pasa no sitio onde se xinera o problema, sino que afecta ao resto da xente. Betanzos, por desgracia, eh, está afectada polo, desde, desde que existiu está afectada polo queima de carbón e, sabemos que no ambiente está aí eh, xa non entremos en empresas que hai por aquí pero realmente eh, poñer como exemplo determinada recuperación se como falar de que as médulas son moi bonitas hoxendía en día e a pesar de que foron horadadas polos romanos na súa época hoxe en día é un monumento natural, pero non quita que foron a barbaridade a día de hoxe facer o que se fixo ali, por exemplo. Neste caso, eh, como explicamos, hai que diferenciar o que é de cada mina, eh, evidentemente o impacto é toda a mina que se fai, pero estamos falando de que aquí ten un impacto en químicos bastante importante que poden xerar problemas que van moito máis alá dos que, por exemplo, xera unha canteira de granito, por decir un exemplo sin estar a favor ou en contra das canteiras de granito, eh, e o dos estudios, como digo, a todo estudio que di que é bon, hai tres estudios que din que é malo, o sea, a min o que me valen son as probas, e as probas é, están aí, a contaminación está en outras minas do mismo que, que hai por aquí. Poñen como unha cousa de, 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 que, que lle dá fundamento o feito de que a persoa que está xestionando a reapertura desto traballa con minas no Congo. Madre de Dios, eu non quero que isto se xa como o Congo, e menos como as minas do Congo. Me refiro eh, a nivel bueno, da moción, como dixen xa, vamos a apoyar e non creo que haya moito argumento para mantela que non se xa mercantilización da, da, da vida e da natureza, nada máis. Portavoz nacionalista. Nada, señor é curioso, non, que se lle reste pues, a este acordo se pretenda quitarlle máis molexitimidade porque é un símbolo é simbólico cando acaban de promover vostedes un debate dunha hora sobre unha norma para repartir símbolos. Eh? terriblemente contradictorio. claro, hai símbolos de segunda, <coughs> e símbolos de segunda. Estamos nunha eterna dicotomía con determinadas propostas que bañen deso Partido Popular. Non? Entón, ese é o problema. Claro, hai símbolos que sí, hai símbolos que non. Hai símbolos que non se queren. E, efectivamente, con todos os informes, todas as leyes e todas as vaizosas vidas e por haber que lle dera a xunta do Partido Popular ao proxeto macromineiro de Corcoesto que pastragaron a comarca anteira por Bergantiños e a Costa da Morte, casualmente, ainda con todas as beizos, a presión social conseguiu parar, conseguiu obrigar a rectificar ao goberno que xa lle dera todas as beizos para acabar freando. Claro, acción, reacción. A reacción diante dese símbolo, porque non se repetira tamaña afrenta aos intereses e a un determinado modelo de desenvolvemento económico que ten o PP decidido para o noso país, é mudar a lei. É a lei de depredación, é facilitar o máximo posible a implantación deste tipo de macroproxectos, minimizar, reducir ao mínimo as garantías ambientais e de capacidade de oposición dos concellos a determinado tipo de, de proxectos como este, Por outro lado, se lhes dá o carameliño aquel dos concellos do in-business para que pasen polo aro e traen con determinadas historias como que caen unha contrapartida e un beneficio, xa o falamos na súa altura e demais. Pero no fondo, é cambiaron, despois de corco esto, a lei para que non se repetira corco esto. E aquí estamos no mesmo punto, cambiando eh, o proxecto, cambiando o emplazamento, cambiando o obxecto, o grosso, o mesmo. Vostedes cambiaron o Partido Popular, cambiou a lei para facilitar isto conscientemente, salgo agora con que se a lei de Montes do Bipartito, a lei de non se sé que do Bipartito, porque vostes la van gobernando xa un loteano, se cambiaron as leis para facilitar este tipo de proxectos, é moi fácil salir correndo a cousas que pasan a 15 anos, pois vostes cambiaron a lei, hai dous días, como que en di, para facilitar isto. E despois, eh, pues un pouco no que decía que me precedeu na palabra, O espigón, da ría, o espigón, de arria, espigón de Sado tiña todas as beizos, todos os estudos técnicos favorables, era maravilloso. Todos os profesionais que levan décadas traballando en torno a ría, din que cambiou en absoluto a dinámica de correntes, incluso eh, o movimento dos fondos e do, bueno, dos bancos pesqueiros non? en torno a ría. Os informes dicían que non. É dicir, os informes din o que o papel aguanta do que queren que diga estamos no de sempre. E isto vai polo tema de esas restauracións modélicas que vostede di que se fixaron nas pontes e en Meirama de encher un furado de auga, se iso é unha restauración, cando hai informes que advierten dos perigos a medio e longo prazo, porque o problema destas, as consecuencias destas cousas non é o día seguinte de encher un furado de auga. O problema é a acidez na auga, o problema é pois, como altera o clima A, na zona eses embalsamentos con todo o que xenera e eso está hai informes que o advierten tamén a día de hoxe e un incluso desde o punto de vista sísmico. Xa non vou o tema humano de dicir os veciños de Mirama que perderon das terras máis fecundas do val eh, aquel pois que xa teñen todo como tiñan porque teñen furado cheo de auga. Porque desde o punto de vista, si punto de vista ambiental e económico e eh, non se sostén desde o punto de vista humano e social non hai por onde pillalo. Entón, se a garantía que vamos ter outro furado cheo de auga, pois xa me dirán vostedes que alegría é sacando marche todo isto, cando o que se está vendo ainda a día de hoxe, que a explotación que houve hai décadas, é que hai berquidos, é que non hai solución, que non está cumplindo a normativa, e demais incidencias que viña a me referir na miña primeira intervención. O xa que, insisto, polas garantías e polas promesas e expectativas de postos de traballo que este proxecto xenera e o custo terrible que ten destruindo os pois, empregos vinculados directa e indirectamente co setor agrícola en todos os seus múltiples facetas e no tema extractivo directa e indirectamente e de transformación en toda a ría da Arousa, non paga pena. Non paga pena. Os cambiaron a lei, pero se si paramos por coesto, podemos parar isto. E máis nada. Por todo o Bueno, volvo a reiterarme en todo o que dixeron. Os, os, os que me precederon que firmamos, que asinamos, que, que apoyamos esta moción conxunta. Engadir que non é un problema legal, evidentemente, había un problema legal coa lei da minería, coa lei do solo, a lei de ordenación urbanística e protección do medio rural de Galicia de 2002, eh, as modificacións feitas no goberno do bipartito, como di vostede, non se ter feito, non sería viable esta mina como tampouco foi a de Corcuesto. Para iso houve que modificar a lei. E se modificou, se fixo unha nova lei do solo de Galiza no ano 2016 que di que no solo rústico se poden implantar explotacións mineiras en todo o territorio rústico de Galicia, sin ningunha excepción non hai ningún sitio de Galicia no que non se poda abrir unha mina. E o día lei do solo de Galicia do ano 2016. Non o dicía nin a lei da minería, nin a lei da ordenación urbanística do, do anterior. E por si houber algún problema, se si aínda non estuvera claro, se si aínda así que o día lei do solo de Galicia, que se pode poñer unha explotación mineira en calquera lado de Galicia, eh, salvo no solo urbano, eh, houbera algún concello que ousara a infringir a lei e a decir que non daba licencia a pesar de todo, pois veu a lei de depredación, como lle chamamos, a decir que, pois, se si o Concello non lle dá licencia, da, lle dá a Comunidade Autónoma, a Xunta de Galicia, e xan se acabou. Vamos, non me diga que é unha cuestión de cumprimento da legalidade. Con esta legislación, efectivamente, o goberno galego poderá poñer a mina donde lle dé a gana, sin ninguna traba legal. Mas que, as trabas que poda impoñer a legislación do Estado en materia medioambiental. Son as únicas limitacións que lle pode impoñer a legislación do Estado. Porque a legislación galega se modificou totalmente para que se poda facer o que, se, o que, se, o que pete, o que lle pete ao goberno. O sea, que ese argumento non sirve. Por demais, quero insistir en que non é só unha cuestión de legalidade. Eh, esa mina non está ligada a ninguna industria galega ainda a las pontes, con todo, con todo, está ligada lega, a unha central que está ali nas pontes funcionando. Pero isto non está ligado a nada. Logo, aquí o único que van a facer é extraer o mineral. Aquí non se vai a quedar nada. É unha, industria, unha empresa estranxeira, aquí non se vai a quedar nada, vai a quedar moi pouco valor engadido. Pero, ademais, vai a destruir moito do que hai. E despois estaremos falando do que rural, do, do rural que se despueva, de, de, do rural que do desequilibrios territoriais, home, se si facemos estas cousas, vamos mal. Ben, nós non dixemos en ningún momento eh, que votábamos en contra do que se que se propón. Dixemos que nos abstíamos, ou seja, que nos íbamos a abster, por la razón, de que é un procedimento aberto, que está seguindo o seu curso, e que esperemos se se aproba ou non, e que o dixen claramente. Cumprindo as garantías medioambientais, urbanísticas ou das técnicas eh, que se requiren nese momento. E, no, no, este grupo non está votando en contra disto. Pero que quedou claro o que estou manifestando. Simplemente, como hai un precedente aberto, nos nos abastemos. Creo que houve plenos, non que houve grupos que votaron en contra. Nos non vamos a votar en contra. Nos nos abastemos. Esperando a ver cales son as conclusións. Claro que hubo un cambio de lei de de, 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 de lei de lei de solos de Galicia. Perceden a eso tamén, pero tamén falen da lei de ordenación que tamén a permite, eh? Porque eso é así, és indiscutible. Non creo que nadie neste pleno diga que non ten que ver esa lei de ordenación, eh? É un cambio na lei do, de solos, Sí. Pero ben parecido tamén do que se fixo na lei de naxe minería do 2008, eh? Eso indiscutible. Si sí, tamén afecta tamén afecta, tamén afecta. Fala do solo rústico da explotación mineiras, que creo que hasta creo, hasta creo que non é en todo o solo rústico do territorio galego, eh? Creo que hai excepcións. Eu creo que hai excepcións, pero bueno, non lle vou discutir porque evidentemente agora non o podo dicir con certeza, pero eh, parece pareceme que hai algunha excepción. Reiterar eh, a nosa abstención. Someto a votación. Somete a votación o punto 12, moción conxunta de resetamento ao proxecto de reapertura da mina de Touro e Opino. Votos a favor? contra? Abstencións? Se aproba os votos a favor do Grupo Socialista, Betanzos Novo, Grupo Nacionalista, Betanzos en Común e abstención do Grupo Popular. Punto siguiente.